jornadas con 8 victorias e 3 empates. É a mellor serie de resultados da terceira en toda a temporada. E probablemente nos últimos anos sexa complicado de ver unha serie así. E os Somozas, agora mesmo Tito, pisa forte. Non, pisa forte, ademais, dunha maneira clara, para min os Somozas ten unha virtude que o vai a facer peligrosísimo se se mete ao final nese playoff, é a súa contundencia fora de casa. Estamos a ver, 1-0 marcado por Luis Ángel, probablemente o xogador ou xunto con Jorge Cano, os dous xogadores máis en forma da terceira, Luis Ángel, que xa leva 16 goles, o Betanzos, sempre moito mérito do Betanzos, recortou diferente, o 2-0 foi de Pablo Antas, este 2-1 marcado por Tomi, por Tomás, e o definitivo 3-1, que non se ve demasiado ben, pero bueno, intuímos aí o pase cara a Luis Ángel, e esa definición, ese remate, o 3-1, e o Somozas que segue a 1 punto do Boiro. 5 puntos, Somozas segundo con 64, Pontevedra terceiro con 62, e Cerceda cuarto con 59. Pero aí van continuar na pelexa, sobre todo as Pontes e Choco con 57, e bueno, Ordes tamén podría chegar con 54. Por abaixo temos que agora mesmo, cos postos de descenso que ocupan o Coruxo e o Celta B na segunda división B, o Laracha e o Negreira perderían a categoría. En postos de descenso estarían Betanzos, Areas, Grixoa e Dorneda.